ese poema magnífico de Ferrín, do noso ben querido Ferrín, dese home que hoxe preside, como di o profesor Xesús Alonso Montero, a Casa das Palabras. Nesa carta a unha muller futura: non haberá socialismo, compañeros e compañeiras, se non introducimos o feminismo, a igualdade real entre todos e todas nós. É ineludible este cambio, afrontar a sabiduría colectiva das mujeres para sermos capaces tamén de cambiar a nosa realidade en Galicia. Sin elas non vai haber cambio. Hai que atacar o capitalismo, pero tamén hai que atacar ao patriarcado. E, por suposto, temos que loitar polos dereitos nacionais do noso povo, de Galicia. Temos que exixir, e ademais tivemos que vivir con mágoa, tanto nos tempos do bipartito como actualmente, que por primeira vez na súa historia Galicia non foi quen de ter un estatuto de nación en pé de igualdade co resto dos povos de España. Estamos a falar de Cataluña e mesmo tamén ese intento que se levou adiante no País Vasco. Temos que exixir tamén a reivindicación dos nosos dereitos como povo, da nosa cultura, da nosa lingua e do noso territorio. Isto é o grande sinal de identidade de Galicia. Temos a obriga de defendelo. E finalmente, quero sinalar que ademais de repensar a esquerda, ademais de teorizar na esquerda, nas ideas forza que temos que defender, temos que emprender un camiño incesante de movilizacións. A esquerda precisa do conflito. A esquerda, como di Sisek, ten que combatir a través da organización, rachando esas políticas que amosan ser neutrais, pero que lonxe de ser neutrais son poderosamente combativas contra a clase traballadora. Temos a obriga de organizar a clase traballadora, pero tamén a todas as debilidades e conflictos que temos no noso país. Hai que sair á rúa, o decía Cayo Lara. Temos que organizar o conflicto e, por suposto, amigos e amigas, temos a necesidade non de convocar unha folga xeral, porque non é o noso cometido, pero sí traballar para que haxa unha folga xeral, porque xa está ben, non podemos máis soportar os continuos ataques que o goberno socialista está a emprender contra a clase traballadora. Ademais, nun camiño sin sentido, nun camiño innecesario. Os traballadores e as traballadoras non foron os causantes desta crise, son as víctimas unha vez máis desta crise. Que nestes días, sen avergoñarse, o presidente do goberno nos este a dicir que vai a modificar unha vez máis o despido obxectivo, se está a reír de todos e todas nós. Amigos e amigas, hoxe o despido é libre, o que van a conseguir que sexa gratuito, e os sindicatos de clase teñen que sair a rúa movilizándose e organizando a clase trabajadora. O fío conductor do vermello ten que facernos sorrir, ten que unirnos. Esa é a nosa esperanza e a eso vos convido dende hoxe en adiante. A verdade é que vou a rematar con un poema que foi rescatado polo profesor Xesús Alonso Montero no seu discurso inaugural na Academia, de Antón Santamaría Delgado, que decía: facemos nosos a todos os povos, que loitan pola súa rendición esta inquedanza nun idioma que é protesta. Loitemos nas rúas contra esa imposición do señor Feijóo, loitemos nas rúas na exixencia e reivindicación dos nosos dereitos como traballadores e traballadoras, e loitemos na rúa para que mañán o futuro sexa de cor vermella, humanitario, igualitario, e sexamos capaces, como di no seu poema en Éxodo, Daniel Salgado, sermos capaces de chegar a un programa mínimo común. Xa está ben de feridas, de diferencias, de pequenos matices. Xuntémonos, si queremos, si nos xuntamos, si chegamos a puntos de encontro, no común, no importante, no necesario, o futuro vai a ser noso. Saúde e república.